A faise o órgano da Catedral de Santiago minutos antes dun concerto, segundo nos conta especial, na vida deste virtuoso músico alemán de 23 anos, pro Festival Peregrinos Musicais, un dos pratos fortes. É unha honra para min tocar nesta maravillosa catedral, unha das máis importantes do mundo, cun maravilloso órgano e cun dos meus programas favoritos, Microcosmos. O programa está composto por contos de diferentes séculos, música moi antiga do século XVI de diferentes nacións, Italia, por exemplo, ou Alemanha. A súa música soa en Compostela por vez primeira, repite este xoves cun concerto de clave, cando os del un total de 12 recitais en Santiago e en localidades próximas.